E hoxe temos que falar a estas horas con Javier Somoza, que é un home ocupado e ademais é un home estes días famoso, o máis famoso do Burgo, porque entregaba un premio o pasado luns de 50.000 euros de o Super 11 de la 11 e, pois, como decía él así un poquinho en broma, o home máis buscado estes días, polo menos polos medios de comunicación. Javier, que tal? Moi bo día. Moi bo día. Noraboa, Sí, bueno, unha muesca máis que teño que añadir ao currículum. Sí, porque son 7 premios ao longo da túa carreira, non? Sí, son 7 premios, porque eu comecei no ano 2002, por aí, Empecei traballando na Rioxa. Ali vin 3 premios. Marchei Mataró, din un máis, e cando cheguei aquí, foi Beixar o Santo tamén, porque din outro máis, e este o segundo, acá. 50.000 euros, que son moitos euros, Home, fan un arreglo. Sí, verdade que se decía a xente que os cartos, o dinero non dá felicidade, pero axuda un pouquiño, non? Axuda máis. Sí, aparte que é un xogo novo, e de feito acertou números de 11, se foran os 11 números se levaba a 1 millón de euros. Un millón de euros, caramba, Sí, xa é falar. Sí. E dentro dos moitos premios que deches, que dos máis grandes, está por a metade? Como me falta o grande. O do millón, por exemplo, non? Como os cazadores. Exactamente. Me falta o grande, pero foron 2 de fin de semana, daquela eran 25.000 euros, 50.000. Outro tuvo moita coña, porque me equivoquei ao dar o número, chamei ao compañeiro que eu estaba noutra punta, pois me di que non, eu vou pa LOL e lle digo, mira o ben, efectivamente, tiña 35.000 euros. Caramba. E logo foi o do Benres 25.000, hubo un rasca de 3.000, e me queda por aí algúns, 2 ordinarios de 35.000. Ou seja, eu vou en plan limosnas. Bueno, oye, xa me gustaría a mí unha limosna así, A mí tamén. Así que me encantaría dar unha limosna así. O bo desto é o que me estou a reír. Que me encanta esta... Fixen de feito montaxe para TikTok co premio. E que pasa pola cabeza cando un se entera de que dá un premio? A ti, neste caso, como xa tes experiencia, estás máis afeito, non? Pero a sensación supoño que, é de alegría, non? A mí me dá... Non veis eso que teño aquí montado, porque en parte, claro, eu estaba facendo unhas vacacións dun compañeiro, e aquí, donde traballo xeralmente, en Fonteculler, pois non colleron, se algunha vez non collen ni chica. De feito, a broma é, cando entro por os bares, sabín, aí ven este o cabrón. Por qué? Por que te dicen eso? Ben, é a coña. Cando me ven, aí ven este cabrón a vaciarnos os bolsillos ou a robarnos... A vaciarlos moito, Javier, non? Porque ao final, se das esos premios, se enchen o bolsillo contigo, non? É o que che decía, forma parte do xogo, sabes? A diversión. Nos toca algo, ou non nos toca, ás veces a vida é un pouco aburrido, tal, chega un e estas bromas, porque no fondo son bromas, estás a reír. Xa lle decía ao compañeiro que se preparara que lle iban a leer a cartilla. Bueno, digo, Javier, con todos esos anos que levas vendendo e repartindo felicidade, a fin de contas, non? Notas que a xente xogaba máis antes, xoga máis ahora, xogan igual? Vai máis ou menos o mesmo, vale? O notei, porque estaba o extra, e claro, eu vou planificando o traballo. Andaba susto para
quedar a pre, non? A iguales como do extraordinario do ano pasado. E aí sí que se notou o tirón. E ademais se notou o tirón no xogo, no Super 11, que é un dos xogos novos que impactou a 11. Entón, hai por €1 que te toquen 50.000 euros e que os podas cobrar ao mellor, si te enteras ás 12 da mañán xa podas ir ao banco, pois é unha ventaxa. E aí sí que se notou o tirón. Aí sí se notou. De feito, el xogou €3, el ou ela, xogou €3 por 50.000. E a min, cando me avisaron, o vendín ás 10:30 da mañán. O sea, pois... foi madrugadora a persoa, non? Que? Que a persoa que xogou foi madrugadora para xogar, non esperou a última hora do día. Sí, pero aí é o que te estou a explicar da mecánica do xogo. Poudo lle tocar ás 10 da mañán, ás 12 ou ás 2 da tarde. O sea, se lle tocou ás 12 e o sabía, xa ás 12:30 podía chegar ao banco e dicir, quero cobrar. Como cambiou a historia? Porque eu que xa son maior, Javier, sí. Non se me ve, perdón, pola radio, pero xa son bastante maior. Eu me lembro de cando o sorteo do cupón da 11, cando aqueles uns pequeniños con os números en vermello, era moi pequeniño, ibas ao quiosco, a onde estaba o vendedor ou a vendedora, e lembro aquel sorteo de sempre tradicional, en concreto na 11, como foi evolucionando e como apareceron novos xogos e novas propostas, non? Mira unha cousa. Eu solo decir que empecé con Sota Cabalo Rei, vale? O Senxelo. Foi un dos primeiros, cando se puso a máquina, foi un dos primeiros que usou a máquina. Foi unha innovación bastante boa, vale? Logo, pois estivo ensaiando con outros xogos. O que ocurre que os xogos estáticos, digamos, tipo loterías, cupón, Lotería Nacional, é outro público que hai. Aunque sone mal, ti tes un nicho de mercado, ese nicho se está comprimindo e tes que buscar outro día. Entón, a 11 o que fixo foi meter xogos activos. Este tipo de xogos, pois, se sacan da máquina. Ou o tipo dos rascas. Entonces, ese é o cambio. Ou innovas ou morres. Evidentemente. Non queda outra. Oye, ahora que malas as loterías, e cando hai ese tirón, por exemplo, da lotería do Nadal, ¿no? que dá un tirón e moita xente xos, monotades vos que baixan as apostas nos vosos xogos ou non? Eu non, máis ou menos, a ver, ten en conta que tes que, no meu caso, levo un programa de ventas, vale? Unha cousa é o que me di a empresa, outra cousa é o programa que levo eu. Entón eu non noto moito esa diferencia. Realmente non é tan forte. Vamos, que a xente sigue xogando igual e proba en todas as posibilidades que teña de xogar, non? Sí, eu, a ver, estou manexando ao mellor entre 80 e 90 cupóns diarios. Bueno, ese é un bon número, supoño, non? Sí, claro, pero date conta eso, que lle vai comiendo terreo os novos xogos. Sí, dime. No, decía que estábamos a falar contigo, con Javier Somoza, para que a xente o mellor que nos está escoitando, que se acaba de incorporar, que saiban que eres o home da sorte, que repartiches, pois hai pouquiño o luns 50.000 euros de o Super 11, e estamos a preguntando a Javier, pois un pouquiño que se sinte, non, con dar esa felicidade. Algúnas veces chegas a coñecer a persoas premiadas? A unha sí a coñecín, ademais era aconteceu que estrenaba a máquina. É unha cousa moi curiosa, non? Bueno, coñecen a dous. Destas cousas que temos cando o xogo, ele había soñado con un número. Entón, dicen, esta miña. Bastante estético, debo decir, porque eu non me crea moito dos sonos e tal. E lle digo, mira, vamos a buscar un número pola máquina, e se non o reservamos. Vale, reservamos o número.
E como eu son bastante carallán, o día que lle toca o número, isto sucedeu en Aro, na Riosa, me di, vou fumar, vale, vas fumar, mírame isto. O miro, e eu quedei sorprendido aí, dixen, que pasa aquí? A máquina non funciona. Decía que tiña que pasar por delegación ou algo así, non? Bueno, volvo a dar, entón, collo e digo, es cando entre el, que te 50.000 euros? E me di, deixa de joder galego que sempre estás ca mesma. Claro, tiven que chamar ao xefe de ventas e de dicirle, Dani, explícalle a este home donde ten que ir a cobrar os cartos, que a min non me cree. Mataró pasoume algo similar nesta historia, porque lle dou, creo que era un 33.313, que tamén na zona era bastante conocido por dar os números, e cando vingan os números raros, decían, isto xo dou o galego. Ben, yo dou, e me di, ti pensas que isto vai tocar? Pois efectivamente tocou. Claro, poden tocar calquera dos números que entren, claro. Claro, sí. Entón, ás veces das un mínimo premio e a xente, e digo, coño, se te dou 100 euros e me das un café, non me imagino cando te dea os 50.000 ou 1.000.000 de euros. Vamos, que ás veces a xente, por lo menos invitan a algo cando lles toca, sí, non? Sí. Pero a miña, eu o que digo sempre, o mellor para min é botarme risas e que hai alguén de tocar os cartos, que haya tido esa sorte. Para min é a maior satisfacción. O resto, pois, bueno, forma parte, nada máis. Bueno, pero eu, xa che digo, divertirme. Divertirte, sentirte feliz con dando esa felicidade de ver a xente que tamén... Sí. Bueno, non sei se os vendedores xogades. Os vendedores chegades a xogar? Sí, xogamos, podemos. Podedes. E xogar xogades? É dicir, tendes afición, probades de vez en cando? Unha causa que podades, outra que logo que sintades a gana de facelo. Normalmente xogades? Por exemplo, ti probas algunha vez? Sí, eu xogo os extras, teño unha combinación de Eurojab, sempre suelo decir que a partir de mañán terei 18 millóns, logo cando desperte irei outra vez a traballar, pero bueno. Como decimos todos, algo ¿no? he pillado, tamén algo pillei. Ah, sí? Sí. Bueno, se ríe dicindo, bueno, a lo mellor tes aí un capitalito, o sea, ¿no? De premio. No, pero bueno, que queda aí a veces algo, por exemplo, nos rascas, que queda algún aí facendo, o que digo eu, que o podes perder, digo, bueno, mira, o xogo eu e tal, e creo que unha vez collín 100 euros. Oh, non está mal, hombre, para unha comidiña ou algo, non? Sí. E algún de rasca de 500 sei que din. Bueno, pois... Sei que din, pero non te podo decir a quen. Bueno, unha persona sí que recordo que ya era, pero o resto, ás veces me veñen e me din, sabes que me diche? E digo, pois mira, tantos pasades que non me acordo eu de si che din 100, 200 ou 300. Oye, xa que estamos a falar de a xente, e a xente, a que xoga que son? A xente nova, a xente maior, quen xoga máis? Era o que che decía antes, con estes xogos novos, rascas e demais, temos un público xoven, vale? A xente maior vai máis polo cupón, xeralmente, e logo xa temos un público que, sobre todo xoven, que tira por os rascas, e hai xente nova que se incorpora tamén a xogar ao cupón ou aos cupóns. Sobre todo os xogos de fin de semana, que son 300.000 en man e 5.000 euros ao mes durante 20 anos. Caramba, eso sí que vaya premio, non? Home, eso é un premio. Un premiazo. Eso é eu non volvo a traballar, xa che digo. Nin ti, nin ninguén. Suelo decir de coña que deixo o expositor e sírvanse ustedes mesmos que xa pagarei a factura.
Bueno, non o digas así, non vai a ser que non, que se sirvan eles mesmos, pero xa pagarán eles. Javier, para rematar, bueno, donde vas a estar entón para atopar a sorte? Onde imos a atopar a Javier Taballa? Estarei en Fonteculler, principalmente. Te moves, decías, sí, non? donde me movo. Logo, pois, había aí un compañeiro que tiña un problema, e lle dixen, non hai problema, que xo soluciono eu. Que unha das cousas, non son unha persona así moi, a veces son un pouco, meo es así, pero son un pouco distante, hasta que me coñeces. Cando me coñeces ya sabes. Aquí, espera. Espero, nada. Cosas do directo, cosas do directo. Quería vacilar a unha das camareiras aquí do bar onde estou. Bueno, isto que ven, isto é quería directo. Ponerla e me din que non. Non se atreve a falar pola radio, non? Non se atreve, a broma. Como se chama? Como se chama que lle enviamos un saludo dende aquí? Bueno, yo le llamo la oriental. Bueno, pues... Nole, del bar Nole. Pues un saludiño de aquí desde Radio Culleredo, eh? Sí, xa che digo, pois o que é o traballo feito tanto de compañeiros como da xente o aprecio que me teñen. Pero aquí en Fonteculler estou librando, que ahora estou vendo a ría, de que me tiren a ría por non dar un peso. Bueno, pues tes que dar máis premios, eh? Home, neso ando. Prometín que iba a dar un premio antes de jubilarme, porque ti dis que eres maior. Pero eu xa vou camino de 62, non 63. Bueno, eu tantos non, pero non creas que vou moi longe, eh? O sea que xa podemos facer unha asociación e pedir unha subvención. A mí, como me din que con unha amiga que teño, que é un decir deles, de lá de Colombia, que cando a vacilo me di, sí, pero ti xa estás no quinto piso. Digo, que? Ai, caramba. Eu estou chegando a ese piso, o sea que non te preocupes, que non estás solo. Javier, é un placer falar contigo, de verdade, e descubrir pois unha persoa que dá alegría e ten esa alegría tamén de vivir, que como hai que vivir a vida ao final. Polo, si te metes eu non recordo, si te metes en TikTok, fixen o montaxe, non? Porque non son moi de cousas técnicas, vale? De feito, cando me deron a máquina, fun un dos primeiros, e a mí non me gustaba a máquina, realmente, porque me pon nervioso. E acabei as 3 ou 4 semanas dicindolle a delegación, envíame solo 50 cupóns, que o resto os tiro de máquina. Claro, ao final... Entón, fixen o montaxe ca canción do, non sei se a conoces, Mambo. Sí. De Pérez Prado, pois fixen o montaxe, sí. O sea, que ainda encima creador de contidos, dentro de pouco influencer. Non cheguemos a tanto. Me conformo con algún día publicar algo do que escribo, xa está. Javier, de verdade un placer, noraboa polo premio, e que veñan moitos máis. Home, ahora vou a empezar a repartir outros ratos. Gracias por atender a Radio Culleredo, un saúdo. Nada, non hai problema. Chao, bo día.